uso de té, as listas de proveedores, as temperaturas das neveras... A pasada semana, a Asociación Provincial de Empresarios de Hostelería e Turismo de Lugo levaba a cabo en Chantada unha xornada informativa sobre a normativa vixente que afecta directamente a este sector. A Casa da Cultura de Chantada foi a sede desta reunión a que asistiron representantes do Concello e da Xunta, ademais de persoal do colectivo e o seu presidente Cheche Real. O importante era informar a asociados deste colectivo empresarial e tamén a calquera outra persoa ou xerente de negocios deste tipo de aspectos legais como as diferencias entre café-bar, cafeterías e restaurantes, listas de prezos, horario de peche, rexistro de viaxeiros, dereito de admisión, rexistro horario de traballadores e outros temas que saíron durante o encontro. Doutra banda, dase a coñecer a labor realizada dende a Apple tamén nunha estratexia de integrar a novos socios e informar os que xa son das accións que se levan a cabo para a promoción da provincia no ámbito español e internacional. O intercambio de experiencias e opinións é fundamental para mellorar o respaldo aos empresarios da hostalería. Este ciclo de xornadas está a percorrer durante as últimas semanas distintas localidades da provincia. Como decía Cheche, varios másters antes de servir o café, un máster de sanidade, un máster de turismo, un máster...